Co Nadal cada vez máis preto, as ceas e os agasallos marcan o gasto destas datas e as previsións económicas varían moito dun fogar a outro. O Nadal chega e con el as compras, pero non todo o mundo afronta estas datas do mesmo xeito nin co mesmo orzamento. Hai quen apenas gasta e hai quen, polo contrario, bota a casa pola ventá. Me que comprarei unha caixa de jambóns e pouco máis. Me ha estimado 150 por aí, en total. 50 euros para todos. Son menos 1000 euros. Somos moitos, somos 2, A pesar dos gastos das ceas e as comidas, os agasallos entre os familiares son o máis emocionante, sobre todo para os máis pequenos, aínda que hai quen espera tamén recibir algunha sorpresa. Pois para os netos, claro. Para os rapaces, para os netos, sí, algo. Un xoguetiño pequeno, pero sí, algo de caer. Digo para Reyes, porque como xa son grandes, espero que me regalen eles a min agora. Que che parece? Así mesmo, hai quen recoñece o esforzo económico que supoñen estas datas. Son cartos, moito do ano, que cobro 600. Así é que mira canto teño que forrar. En definitiva, un Nadal marcado pola diversidade de situacións económicas no que cada familia adapta as celebracións ao que pode gastar.